28 de xuño de 2019, delegación do Goberno, seguro que todos e todas xa visualizamos a fotografía, non? Delegado do Goberno, a alcaldesa da Coruña, planos, cartografía e un anuncio. En 15 días se desbloqueaba o investimento de Adif para a Intermodal da Coruña. 50 millóns de euros. Ia estar adxudicada a obra no primeiro semestre de 2020. Como ás veces se esquece, hoxe é marzo de 2021. Que pasou con este investimento de Adif? É responsabilidade de Adif o atraso? Porque si é responsabilidade de Adif, eu creo que é responsabilidade de Adif. Entón, os retrasos dos 4 anos anteriores tamén eran responsabilidade de Adif. Os proxectos complexos, que dependen de varias administracións, son difíciles de levar adiante. Parece fácil, verdad? Non o dixeron en 4 anos, nunca. A culpa de Xulio Ferreiro, a torpeza de Xulio Ferreiro, la marea atlántica non sei que. 20 meses da foto e non hai obra de Adif na Intermodal. A culpa de que hoxe poidamos decir que alguén nos tomou o pelo hai 20 meses co investimento de Adif na Intermodal é de quen se fixo a foto, non dos demais. Nós que temos un mundo de defectos, éramos un pouco máis humildes. Non víamos moita colaboración das outras administracións, pero sí que podíamos comprometernos a darlle para diante ao que era da nosa competencia. Por exemplo, os accesos da Intermodal. E aquí estamos. Que votamos hoxe? Se un escoita o señor Villoslada ou lee o informe proposta, parece que esta modificación puntual que hoxe lle damos, porque se vai aprobar co voto favorable da Marea Atlántica, aprobación provisional, caeu do ceo. E eu supoño que na lexión de asesores que teñen con salarios de ministro, algún haberá que lle diga que ocultar permanentemente de onde proceden as cousas é un sinal de debilidade.